Ben, pois a miña experiencia así como nai, agora mesmo levo un ano neste mundo da maternidade e a verdade é que atopeime bastantes respostas diferentes, non? Tiven pouco traballo porque unha vez que eres nai, pois por suposto que se reducen as posibilidades de traballo e logo pois atopeime con nunha produción na que finalmente pois entrei e puiden traballar. Pero cando me chamaron e propuxen que eu quería levar a miña nena aos rodaxes para poder seguir dándolle leite materna e nos tempos libres aproveitalos con ela, dixeronme que sí desde un principio, pero cando empecé a facerse algunhas preguntas máis tema de horarios e para poder compaxinar e organizarme mellor, pois era como, ai, mira, se soubéramos isto, non te chamabamos. E o que me dixo isto foi unha muller. Os riscos tenos todos. Eu, a verdade, non o pensei moito porque eu sempre tive moi claro que quería ser nai. E para min a miña vida persoal sempre estivo antes que o profesional. Así me custe, realmente sabía que cando me pasara isto iba a perder oportunidades de traballo, me ian chamar menos, posiblemente, e con medo tamén, con medo de dicir, vale, o mellor paso este ano ou os primeiros anos que son máis complicados sin traballar, pero claro, que se desaparezco estes anos, a xente despois non vai contar comigo, porque ti unha vez que saes, xa non digo un ano, a veces aparece medio ano e xa é como que, olvidámonos desta actriz que como xa non estaba aí na palestra, pois realmente con medo e sobre todo a palabra tristeza. Certamente neste ano pois sí que puiden traballar nalgunhas producións e foi pouco tempo, pero vaya, foron tamén cousas importantes para min, como de Dalia Modista, que por fin tiven esa oportunidade e pude demostrar que podo ir traballar e podo defender un papel de protagonista sendo nai dunha nena de 5 meses e medio e dando lactancia materna exclusiva e non impideu nada para que eu fixera o meu traballo pois como teño que facelo. Entón, tamén era para min un reto e demostrar que podemos ser nai e podemos compaxinar a maternidade con traballar de actrices e que sabemos todo o mundo que nas rodaxes hai un montón de tempos que se poden aproveitar e non tes por que renunciar a iso. Na teoría todo é moi fácil, pero logo cando te planta, cando eres nai e tes ese bebé contigo e cando lle planteas a calquera produtora ou o que sea, cando escoitan a palabra bebé é como un problema xa. Entón, ao final, a realidade é esa. A realidade é, pero vamos a ver que pasa. Estou preguntando se vou entrar a esta hora ou esta para compaxinar. É como que empezas a temblar. De feito, despois de rodar Dalia Modista, saiu unha oportunidade moi boa ao Madrid, un personaxe fixo, para entrar dunha semana para outra. Eu empecé a preguntar, claro, porque non iba a dicir que sí de cabeza, porque non, ao mellor non era tampouco o mellor momento e eu tiña que valorar outras cousas. Outra xente, ao mellor diría, sí, vou e levo a nena comigo, pero eu quería preguntar e quería saber. E cando empezaron a ver que eu tiña unha nena, que tal, era como, mellor pasamos a seguinte opción, que xa non nos interesas, porque xa para que vas a ter problemas. Penso que o primeiro ano que pasas, despois de dar a luz e tal, é o máis duro, porque non te despegas do teu bebé, porque o teu bebé necesita estar contigo, e iso é así. Pero eu, nas producións que tiven este ano, non me foi nada incompatible. Foi para min unha tranquilidade enorme, traballas moito mellor sabendo que tes a túa nena aí, que está coidada por unha persoa que ti levas, que non estorba a nadie, que eu penso que sí que falta moita pedagogía nese sentido e que as actrices podemos traballar perfectamente. É máis duro, no sentido de que ti agora tes unha personiña que depende de ti. Eu, no meu caso, implícome ao 100% ou intento que iso para min sea o prioritario. Tes que organizarte o doble se antes, cando estabas máis despreocupada, que teño que ir a este horario, pois vou, que teño que quedar hasta esta hora, pois quedo, que máis dá? Entón tes que depender doutra persoa que te axude co teu fillo, pero ao mesmo tempo, sigo dicindo, non é incompatible. Vas, tens que entrar a rodar, sales, nese momento que te cambias de vestiario dunha secuencia a outra, aproveitas para darlle peito, logo volves a entrar, na hora da comida aproveitas para estar ca nena, entón non desconectas en ningún momento, tes un nivel de... estás na produción, estás exercendo de nai, estás... Entón, claro, é máis duro nese sentido, porque tens que estar a todo. A miña filla ainda era pequena, nas primeiras veces que empecé a traballar non a levei comigo porque traballaba moi cerquiña da casa e eran espacios de tempo moi curtos. Entón, deixaba dormida, deixaba unha toma sacada, iba a traballar e cando volvía ainda estaba dormida. Entón,
eu tiven que pelear moitísimo nesa primeira vez que traballei, polos horarios de traballo e por dicir eu vou, pero neste momento ten que ser nestas condicións, porque claro, que ela tiña 3 meses e medio e había que cerrar un personaxe e tiña que ir, eu, pois, ten que ser así, porque senón non a podo levar a este platón nestas condicións donde hai moitísimo frío, donde hai goteiras, donde hai humidade, donde está todo... non podo levala aí. O que fixen eu sempre foi falar coa produtora e intentar dicirlle se me podían poñer unha saliña onde poidera estar pois, coa nena, coas súas cousiñas para comer, para dormir, entón pois, facía ese traballo previo antes de comezar. E cando iba pois, ás probas de maquillaxe, perruquería ou tal, pois, intentaba falar coa xente de produción, ver o sitio, analizar, valorar, cambiar e todo ese traballo, o sea, acomodar aquela cousiña para que estivera o mellor posible. As opcións de traballo, pois, aquí hai poucas, a non ser que optes por sair afora ou... Pero, bueno, no meu caso, a miña prioridade é traballar aquí e traballar en galego, que é o que quero, o que quixen sempre, esforzome pouco por ir afora, pero é verdad que ao final, a veces parece que non che queda outra, porque opcións de traballo hai poucas. Non sei se agora terei menos, supoño que sí, pero de feito este ano foi así. Creo que cambia, creo que antes de ser Nike como que tiña unha imaxe, tes un perfil, porque a todas as actrices nos encasillan nun perfil, o sea, si eres vales para isto, chica guapa, non sei que, como a maioría, e logo, ahora creo que houve un parón e ahora como que se cambia, entonces a partir de ser Nike, pois, eu son outra cousa diferente. É que dá pena, a verdade, a ver, é que realmente isto xa leva moito tempo sendo igual, estamos no de sempre, é un sector, eu creo que vivimos nunha sociedade machista, a nivel cultural, pois tamén é un sector onde hai moitos máis homes que mulleres, tanto a nivel técnico como a nivel artístico, hai moitos máis papéis para homes que para mulleres, e os que hai de mulleres, pois sempre están dentro dun marco máis sexista, non? Pois hai o papel de chica guapa, o da abuela e xa está. Entonces, ao final, é o que podes optar, non hai máis. Iso non cambiou, son os mesmos papéis de sempre. A ver, estamos nunha sociedade machista. O mundo cultural, igual, está rexido sempre por homes e o audiovisual, desde logo que tamén. Logo, actores, pois hai moitos máis papéis para actores masculinos que para as actrices. E os que hai para actrices son aqueles 4 ou 5 que ou faz de chica guapa ou de abuela, ao final opta sempre aos mesmos. Hai anos e agora, entón, pois ao final, sempre son os mesmos papéis aos que podes optar. E se entras ben, bueno, e se non, pois hai outra opción e outra, sempre hai. A única opción que tes é, se o queres coller ben, e se non, pois ala, quedas na casa. Esa é a opción que tes, non hai outra opción. É que como te poñas un pelín, xa non digo exquisita, como fagas preguntas fora do normal, ou te poñas a pedir, fora do normal, non, dentro moi do normal, pero para eles fora do normal, ou baralles, lle plantexes, bueno, mellor non digas nada, di que sí e vaite, porque como digas que non, pero se hai 10 aí que valen igual para o teu posto, porque ao final parecemos trozos de carne. O meu avance non vexo ningún, sinceramente. Eu non o vexo. Eu creo que cada vez, ademais, van máis para atrás. Xa o digo, tamén volvendo ao tema da maternidade, digo, caramba, pero que pase, avance non, avance ningún. Se a cunha muller me diga, se superamos isto, xa non te chamábamos, pero vamos a ver, que che estorba a ti que leve a miña filla ao rodaxe, se non estorba nada. A ver, é que esos son prexuizos, todo. Teño pouca esperanza. Esperanzas teño poucas, pero vamos, eu son, como creo que todas as actrices, somos moi loitadoras e sempre estamos aí, se non sai unha cousa, pois intentamos buscar outra e vou a seguir aí e seguir intentando, polo menos, que non me esquezan, non? Que a audiencia me teña presente e se non é por un lado, pois tamén son sempre moi activa nas redes sociais para, pois, ao final é un traballo que tens que facer de fondo para que non te esquezan, porque ti pasas un tempo que non apareces na televisión e se olvidan de ti, entón hai que facer malabares para iso. Realmente eu que falo con moitas mulleres e agora que son nai, pois vexo, estou en contacto con moitas nais que teñen os seus traballos e digo, carai, pois isto é durísimo. Da igual que sexa actriz, da igual que sexa outra cousa, o mundo para a muller
é sempre máis difícil que para os homes,